Moi buenas, chicos e chicas. Hoxe temos aquí a Elena. Para min, pues, é unha maravilla tela aquí, porque conocémonos desde moi pequenas. Sí. Medramos no mismo deporte, en taekwondo, e vivimos moito xuntas. E, bueno, ten unha historia bastante interesante que contarnos, porque, bueno, a raíz deste deporte, como seguramente moitos outros, ou sin ser de deporte, desarrollou un TCA, un trastorno de conduta alimentaria, ou alimenticia, non sei como se di. Tanto dá, está bendito. Bueno, despois de todo ese trayecto que nos vai contar, saleu deste deporte e agora está competindo en powerlifting. Exacto. Levantamento de pesas e tal para... Parecido a Strofilia, pero que non sei por qué. Exactamente. E, bueno, ao mesmo tempo é enfermera, desde fai xa... ano e medio ou así, traballando. E, bueno, vamos conocer a súa historia. Benvenida, Elena. Gracias, un placer estar aquí. Que tal? Bueno, primeiro de nada, gracias por vir, que xa non sabes que tú haces unha hora de trayecto no coche. Gracias a vos. E nada, espero que nos contes a túa historia e que impacte na xente tamén, porque eso é o que nos buscamos desde todas as nosas entrevistas. E nada, primeiro de nada, como estás? Que tal? Moi ben, todo ben. Aquí, encantada de estar aquí con vos. Pois nada, ben, si queredes, pues empezo a contar un pouquiño. Sí, bueno, non sei. A raíz, bueno, si queres poñer un pouco en contexto. Pregúntame si queres poñer un pouco en contexto, igual. Pois eu fixen taekwondo, non sei se preferides que mire pa vos ou pa cámara, tanto me dá. Como mellor te sintas. Por poñervos un pouco en contexto, fago taekwondo desde os 5 anos. Empecé a competir a nivel nacional e algún campeonato internacional con 13. A ver, o taekwondo é un deporte que vai por categorías de peso. Moitas veces, cando chegas a certo nivel, pois pódenche meter certa presión ou tamén ti a ti misma, un mix de todo, de que vayas en categorías, pois canto máis baixas, mellor, porque en taekwondo vas a ter máis ventaxa cando seas máis alta e máis delgada, polo tema da altura, peso, tal, non sei que, bueno. Pois a raíz de eso eu estuve tamén en primeiro de bachiller, en segundo no centro de tecnificación en Pontevedra, que bueno, eu en terceiro de eso. Sí. Para os que non sepan o que é un centro no que, sendo menor, tendo edad entre terceiro de eso en segundo bachiller, vives ali interno durante toda a semana, o sea, ti vives ali, estudas ali, vas ali ao instituto, entrenas, todo aí no mesmo recinto. Pois unha vez chegas a esos niveles como que te meten todavía máis presión, e ao final é o que conoces, é como unha burbuxa, o sea, ti estás ali e ao final o que conoces son as conductas desa xente, como se comporta esa xente, todo por e para o taekwondo, que che vou dicir que non sepas. Bueno, pois a raíz de eso eu metíme a presión e meteronme tamén de competir na categoría de menos de 46 kilos, medindo eu casi pois 1,70 m máis ou menos. Ao principio sí que era o meu peso corporal. Que pasa? Que eu todavía non me había desarrollado quizáis como adolescente. Entón, basicamente, o que fixen foi frenar ese desarrollo en seco. O sea, o meu corpo sí quería subir peso, pero eu frenei, non? Nun principio era sostenible, incluso podías admirar os maiores que facían certas conductas para dar o peso, como admirar eso ao os que ganan medallas fan isto, sabes? Eu estou chegando a isto agora. Era máis víalo como ter disciplina que como estou facendo unha locura, sabes? Sí, bueno, ademais, bueno, en taekwondo isto é super naturalizado, é o máis común. O sea, alguén que non teña que facer isto é como que raro, ou por que non probas a baixar de peso, porque noutra categoría igual tes máis, a ver se che vai mellor. E claro, despois, claro, dentro do centro de tecnificación en Pontevedra, a parte da presión dos teus entrenadores, a presión que tes ti, despois ali tamén che adaptan as comidas, entonces aí tamén tes un problema. E ao final tamén é presión por todos lados, porque a que che poñen e a que ti tamén te pos, porque claro, ti tamén queres rendir, chegar a competir e rendir ao máximo nivel. Non conoces outra realidad. Exacto, estás nesa burbuja. 15, 16, 17 anos estás metida ali dentro e o que conoces é eso, os teus amigos son eso. Os fines de semana podes ir para a tua casa, pero tes competición, non podes ir para a tua casa. Claro. E ao final ves que todo o mundo fai esas conductas e que non conoces outra realidade, esa é a palabra. E ao final tamén perdes, é o que xa ti, o teu mundo é ese. E xente que, por exemplo,
como dicilo, do teu pueblo igual quedan atrás e se van a unha festa ou se van a un evento e ti non podes, moitas veces non podes porque tes eso, claro. que bueno, que está ben, que está ben, pero é todo moi exagerado, non? Vida social non existe. Ao final é eso, veste con esa edad que é o único que conoces e non te podes abrir outras cousas. Despois, no meu caso, cando dime conta no verán de segundo de bachillerato, así que estaba empezando a ter unhas conductas pois un tanto quizáis patológicas demais. Eu nese momento todavía estaba moi ciega, pero sí que me daba conta, por exemplo, cando me empecé a provocar os vómitos. A primeira vez que o fixen foi como, ostra, isto é un feito aislado, pero a raíz de aí como que cada vez se iba repetindo máis. Sí. Eu veía como un problema os atracóns, non o pasar fame. Xa. O sea, eu doume un atracón porque realmente o meu corpo non pode máis da restricción que lle estou metendo, involuntariamente doume un atracón. Eu veía eso, o problema. A restricción realmente veía como unha solución. Claro, Xa. sí. A primeira vez foi, de feito, nunha concentración en Madrid, que eu estaba como sendo super responsable ese ano, vou manter sempre este peso de competición, porque normalmente ti das o peso para competición e despois meteste un atracón da hostia, pesas 5 kilos máis, compites. Sí, claro. Despois volves a baixar para a seguinte, dixen, vou a ser responsable, voume manter sempre pesando 46 kilos, e xa está, pero chegou un punto nesa concentración que dixeron vamos a comer barato, vamos a ir ao Pisamóvil, a hamburguesería, non sei que, como escapo desta porque teño que facer o que fan todos, era Navidad, non sei que, e dixen, bueno, pois a chegar á habitación, collo, e vomito e non teño por que facer isto máis. Claro, e ti na tua cabeza enjañada pensando que estabas facendo o millor. Exacto, eu decía, que merda ter que chegar a isto, pero non me quedou outra. Xa. En plan, non vou tirar pola borda todo o esforzo feito. Entonces, como que cada vez se iba volvendo máis recurrente. Cada vez que pasaba algo, teño esta solución, non pasa nada. E chegou un punto en que me din conta que realmente era un problema, porque chegou o verán sin ter competicións cerca, que convertiuse nun bucle de, pois, estou 24 horas de restricción, metome un atracón porque non o podo evitar, non vou tirar todo o progreso pola borda, meto os dedos e vomito. Collo un montón de asco ao que acabo de facer, estou outro montón de horas sin comer, e así un bucle constante, hasta que un día digo a meus pais, teño un problema, quero ir ao psicólogo. O sea, saleu de ti. Sí. Eu había falado, non sei se sabes quen é Lume, unha chica de taekwondo de Cáceres. Bueno, falei cunha chica que facía taekwondo que eu vin que tiña unha publicación en Instagram na que había contado que había pasado mal por tema de TCA, non sei que, eu non sabía con quen falar desto, con quen abrirme. E dixenlle, bueno, pásame isto, tal, non sei que, necesito falar con alguén. E dixome, tes que contarlle aos teus pais porque hai que poñer resolución de algunha maneira. Eles non sabían nada. Non sabían nada. O sea, poderían sospeitar, obviamente, como calquera pai non lle gusta ver a súa filla pasar fame, sabe que está entrenando envolta en cazadoras en plásticos, En plástico film, que antes de irse a outro país a competir está tirada na cama sin facer nada. Pero non sabían realmente o que estaba pasando na realidad e na miña cabeza. Sí. E bueno, xa aí me apoyaron un montón, empecé a ir a terapia nun centro en Santiago que é multidisciplinar, no que traballan psicólogo, endocrino e nutri. Ao principio amenazáronme con que me iban a ingresar. Sí, porque hostia, rozaba aí o criterio de ingreso, que é un IMC, non sei se de 16 en medio, me parece. Dixéronme, como non subas peso para xente, ingresámoche. Eu estaba empezando a carreira de enfermería nese momento. Dixen, buah, non podo parar aquí, sabes? Dixen, vou comer solamente para seguir coa carreira e para ver se me volve a regla, porque eu estuve como 2 anos e pico sen regla, porque claro, o sea, frenei a adolescencia en todos os sentidos, sobre todo a nivel hormonal, con esas restriccións. Entonces, pois nada, en plan, basicamente eso, collín, puxenme a comer, e na seguinte revisión, pois xa me dixeron, bueno, non pasa nada, seguimos, tal, non sei que, e a raíz de aí, pois, bueno, un sube baixa. Sí, obviamente, picos. A xente ve que recuperas peso, pero non sabe que realmente na cabeza todavía non fixeches nada. Claro, sí. Claro. E o problema xa é grave. Si ti xa te das de conta de que tes un problema bastante grave, que telo que mirar, pero ese momento de contar aos teus pais, porque moitas veces contamos os problemas e danos o vergonza, incluso con nosos pais. Sí. Que sentistes en ese momento? Porque ou dixeste yo xa de primeiras?
eu cheguei do baño de vomitar. Estaba na habitación falando cunha amiga por teléfono, en plan contándolle tal, non sei que, foi cando dixen ten que ser xa, en plan non podo máis, porque non podía xa con ese bucle. A dar un momento eu penso que estaba absolutamente disociada, non, en plan tirei para adelante, simplemente dixenlles teño que ir a terapia, non vos vou decir por qué, eles obviamente dixeronme por qué. Claro. En plan, sorpresa de nadie. Xa, e xa lles contei, bueno, creo que tengo bulimia, dixenlles nese momento, que realmente logo cheguei ao psicólogo e díxome, no, o problema non son os atracóns, o problema son a restricción que veñen tras, tío, que tes un tipo de anorexia que é anorexia purgativa, que consiste en esos ciclos de restricción, purga, atracón, que ao final é eso, o problema, o que máis mella me fixo entender foi que realmente o problema dos atracóns ven polas restriccións previas, que eso non entendía, que realmente o que tiña que poñer solución era as restriccións. Sí. Claro, é que é o que te estaba dicindo antes, ti estabas tan equivocada que pensabas que o problema era porque estabas comendo eses atracóns e resulta que era ao revés, totalmente o contrario. Eu pensaba que a solución era estar 2 días sin comer. Por eso. Entonces, claro, a base da restricción xa non era polo pesaje. Claro, aí foi cando en verán xa empezou a salir do taekwondo un pouco. En plan, sí que penso que o detonante foi o taekwondo. Sí. E despois máis tarde un libro que me recomendou o meu psicólogo que se chama en inglés Decoding Anorexia, que o fixo unha científica que estuvo moitos anos tamén con anorexia, explicaba que o problema en plan como que biolóxico, non me acordo exactamente que quería decir eu con isto. Fuísemos a situación. Nada, o sea, o que empezou polo tema do taekwondo o... Sí, que realmente ti tes uns factores xenéticos que propician a anorexia, pero que realmente hai algún detonante que o sea, non é realmente o que a xente cree, que simplemente ti ves certos cánones e xa está, e calquera persona pode ser como propicia de tela, sino que realmente vende máis para atrás, o sea, como que ti estás predisposto a telo. De feito, facía un estudio, me parece que en xente militar, que os tiñan como un mes e pico con unha restricción de menos de 1000 calorías ou algo así, e os que tiñan predisposición, despois de acabar ese mes seguían restrinxíndose, e os que non tiñan esa predisposición despois volvían a comer normal. Sí. Igual os primeiros días un pouco máis porque obviamente tiñan fame, pero volvían á normalidade. Eso era o que quería decir. Pois é que cousas, porque a verdade é que pasases eso super duro e depois como te foses metendo xa, porque o problema de comer podías telo solucionar, pero depois traballar a cabeza. Xa, estuvo aí o confinamiento, que fixo moito pa ben e pa mal en moita xente. Sí. Ostras, claro. Xusto cuadrou, levaba eu 6 meses en terapia ou así, nos confinaron. Realmente, como un mes ou así antes de que nos confinaran, eu todavía estaba no CGTD, pero solamente de externa. O sea, eu simplemente iba ali a entrenar, porque xa estaba na carreira, eu estaba vivindo nun piso compartido e iba ali a entrenar. Eu falei co meu entrenador e dixenlle, oye, igual este ano, en plan, como que voulle frenar as competicións, igual me paso unha temporada sin competir, non sei que, porque el sí que xa lle había contado que me estaba pasando eso. E dixome, vale, sin problema, non sei que, e bueno, xa aí nos confinaron, pois eu na casa seguín entrenando, non taekwondo obviamente, porque aquello vou pegar. Foi cando descubrín un pouco o entrenamiento de fuerza, a base de ver xente en Instagram e tal, a base de levantar garrafas de agua e mochilas con libros, puxenme fuerte sin querer, sin saber o que era facer un volumen. Pois logo, veuche ben o confinamento, porque co problema que tiñas, igual podías vivir máis para baixo. A ver, pasei non moi mal tamén co feito de ver o meu corpo cambiar nun principio, porque era como que tiña certos cánones moi metidos na cabeza, e de feito a propia xente de taekwondo, cando te subes de categoría, sempre hai un montón de comentarios de X persona subiuse de categoría, mira como ten a cara, mira como ten a barriga, mira como ten os brazos. Está como demasiado normalizado o criticar os corpos dos demais sempre que suben, porque cando baixan non, cando baixas eres un crack. Sí, literalmente. Sí. E aí foi cando eso me empecé a poñer fuerte sin querer. Ao principio, en plan, como que víame inflamada porque non estaba acostumbrada a comer. Ao final o estómago queixase, o que estás flaca igual, pero moi inflamada. Empecé a subir peso, empecé a darme conta de que realmente me gustaba levantar peso. E descubrín
o deporte que fago agora, que é o powerlifting. Eu ao principio estaba, o sea, cando nos abriron o confinamento e todo eso, iba ao gimnasio, gustábame entrenar peso libre e tal, pero non sabía moi ben o que estaba facendo. E de repente pois descubrín que era un deporte, en plan, eso de facer sentadilla, press banca e peso muerto, que son os 3 movimentos, non sei como existe. Descubrín que era un deporte que se podía competir. E ao final estuve como 2 anos en total sin ir a competicións en xeral, o sea, falando tanto de taekwondo como de power. E dixen, gústame moito esta parte da miña vida. Realmente sinto que necesito recuperar. E aí foi cando, obviamente, xa despois de moito tempo de terapia, de que me deran a alta, etc., dixen, quero recuperar isto de outra maneira. Non tanto coa mentalidade competitiva de quero ser campeona de España, que me leve selección española non sei onde, porque senón son unha mierda. En plan, é o que che meten na cabeza máis tendo 15 anos. Sí. Que máis con 15 anos te das o ego polas nubes e pensas que eres invencible. Exacto. Sabes? E agora xa ves que o que temos son un montón de metales metidos nun caixón a coller polvo. Literalmente. E o que te quedas é cos experiencias, e non en si quedastes terceiro, segundo, primeiro, sabes? Sí. Na miña casa, mira, salín xa dese deporte fai anos e sigue sendo conversación de diario o taekwondo. É que sí. Moitas veces sí que falamos de vivín unha vida de deportista de élite con 14 anos que ora miro para atrás e non éramos conscientes. Disti, esa é unha burrada. Xa. O sea, é unha burrada e parece que foi un soño ou algo así moi raro. E a cantidade de presión que che meten. É que ti non, o sea, no final non sales dese deporte, ti estás na casa e tes que estudiar combates de contrincantes, estás todo o día nese bucle. 24 horas en eso. É que o feito de que eu non me cuadrou tan xoven de ter tan bons resultados, pero igual unha chavala cadete de 13 anos que lle digan vas en 37 o campeonato de España que é en febreiro, ganas. Ponte no caso. E despois tes o mundial en diciembre, que creces, sacas corpo, igual estás pesando 43 kilos e ves a unha rapaza de 13 anos entrenar con un montón de capuchas envolta en papel fino na sauna mareada na sauna, cando non che mandan facer skipping de rodillas na sauna. Exacto, e que para os pais está tan normalizado porque hai unha figura de autoridade detrás de todo eso, sabes? Entonces, que llevas a decir? Realmente estás tendo unha filla deportista de élite guiada por uns entrenadores. Sí, o sea que nada debería estar mal. Xa, supuestamente, xa. Claro. É o mismo cando metes aos teus fillos nun centro de tecnificación sendo menores, no que viven ali todo o tempo. O sea, os pais non o saben, pero ti ali estás vivindo unha vida que Dios me libre de volver a esa vida. É que é unha cárcel. O sea, eu moitas veces sí que sí, literalmente. O sea, non sales dese recinto de 40 metros, sabes? O sea, tes ali o colegio, tes a túa residencia, tes o comedor, tes o médico, tes o fisio, tes e despois da hora de cenar, que ás 8 da tarde non podes salir á calle. Podes salir á calle entre a hora de comer e a hora de cenar, pero en esa hora entrenas. Claro. E despois de cenar, 10 minutos para ir ao súper. Sí. Atracón. Sí, exacto. Sí. É que, bueno, ahora estás me comentar, eu non vi en eso, eu non vi en ese, claro. Así que estades. Pero eu quero preguntar si en ese momento, ahora estades contando, fai moitos anos despois, sí. Pero si en ese momento vos dabas de conta de eso. No. Joder, estou vivindo isto, pero para nada. Estaba en un soño, claro. Sí, é a túa normalidade. Sí. É que non conoces outra cousa fora desa burbuxa. Ao final ti non tes vida social, entonces. Claro, o sea, a túa vida social é a xente que está aí. Claro. É a xente de outros puntos de Galicia, España que conoces nas competicións porque ves a menudo. Sí. Fan o mismo. Non sei se a ti che pasaba, pero eu, por exemplo, a xente que conocía daqui da miña edad, que facía vida social, de salir de festa, tal e cual, para min eso non me chamaba nada. Claro, era como taekwondo. O típico hora de Instagram de levándome ás 5 AM, son disciplinados, non sei que son mellor que a ti, sabes? Es que nos sentíamos así. Sí. Era eso, estabas, por exemplo, si estabas no centro en Pontevedra, os fin de semana, ao mellor viñas para casa, pero tiñas que volver a Pontevedra porque había campeonato, concentración, e para un fin de semana que ibas para casa o que querías era dormir a mono. Claro. Exactamente. Non quedar con nadie. Sí. O sea, era como un orfanato. Mais ou menos, o sea, ti ibas para ali o domingo pola noite e ibaste o viernes despois a mediodía ou así. E os findes eso, ou compites. Pasabas toda a semana ali e volvías
supuestamente a casa o fin de semana, pero claro, de viernes a despois domingo. competías, pero eran todos os fin de semana que competíades, como por exemplo fútbol, todos os partidos de fútbol. No, pero igual 2 ao mes ou así podía cadrar. Cando non había competición había entrenamiento da selección gallega, entrenamiento en non sei onde. Natural Sport, que é o noso club, organizo un entrenamiento aquí. Vamos a invitar a todos os clubs. Veñemos de Irlanda. Exacto. Australia. Tal cual. Idiomas queridas, tal cual. E tedes que ir, claro. Claro, sí. Igual que os viernes, que se viña ao mediodía, pero tocabache entrenar no teu... Exacto, os viernes ti viñas pa túa ciudad, pero tiñas que entrenar no teu club, porque en algún momento tes que estar cos teu club facendo equipo. Xa. E tes que entrenar. Claro. O sea, rollo militar. Sí. Un pouco, básicamente. Rollo militar. Un pouco bastante. Sí. Entonces, ti, bueno, esto de que te das conta é en bachiller, ¿no? Bueno, o acabar é cando empezas en enfermería. Sí, xusto no cambio pa carreira, que cadroume de feito bastante ben, porque o que máis me costou cando deixei o taekwondo foi o feito de verte de repente isto era toda a miña vida, ahora que? Xa. Claro. En plan, ahora que pasa? Cuadroume ben porque xusto empezaba a carreira, podía conocer xente nova, novos ambientes, apunteime ao gimnasio ali e tamén conoce xente no gimnasio, pero sí que é certo que nese momento veste absolutamente perdido, porque todo o que conocía hasta ese momento... Claro, é que abres un mundo. Porque ti só lo conocías eso, claro. E despois abres un mundo. Que despois, cando te das cuenta, é a hostia. Pero por eso. En principio caes hecho un mundo. Non sei se a ti tamén te pasaría cando deixaches taekwondo, seguramente. É como, todo o que tiña hasta ahora, wow. De feito, eu quixen volver. Claro. E cando volvín, claro, mellor eran 10 kilos máis os que pesaba. Eu ainda fixera unha competición en 62. Eu fun... Para justificar que estaba no centro de externa porque iba solamente a comer. Eu si, a volvera, creo que fora despois non me acordo en que competición, en Castellón creo que fora, que ganara a chavala e Pablo dixome, ves, ahora ganastes, tes que volver. Eu, non vou volver, que sí, que isto é unha motivación, non volví máis. Non volví máis. E unha cousa, por exemplo, ahora estás falando que, bueno, non pasaste moi ben e todo, pero no momento que sales, investe outro mundo, non vos dá esas ganas de, inda que estuvera mal ali, non vos dá ganas de volver? Típico, un exemplo, o típico preso que leva unha morea de anos na cárcel, sale da cárcel e di, joder, este é o mundo, pois quero volver a entrar. A ver, non vos pasou algo así? Ao principio sí, pero ahora miro e digo, ni de coña. O sea, sinto como un trauma, por eso, en certa forma, como que busquei o competir, pero en outro deporte con un ambiente totalmente diferente, como empezar de cero de outra maneira. E sí que é certo que o power nese sentido está moi ben, a visión que a maioría da xente lle dá, porque obviamente sempre hai xente que ten unha visión moito máis disciplina, non sei que. Claro, sí, pero é como que está moito máis normalizado todo tipo de cuerpos, o sea, ti no peso que peses vas a competir, e canto comes para ter enerxía para levantar peso, porque se non tes enerxía non levantas peso. Sí. Está como máis normalizado pois que este fuerte alguén que se vexa físicamente flaco, que se vexa físicamente gordo, que se vexa fuerte, que non se vexa tan fuerte, é como pasa algo secundario, sabes? Eso tamén foi algo que me axudou moito, como o normalizado que estaba eso no powerlifting. E cando iniciastes o powerlifting, xa viñas de unha disciplina moi dura. Deuche medo volver a ter ese tipo de mentalidade? Sento que o tiña bastante claro, porque tardei moito en volver a competir, paseino tan ben na primeira competición que fixen, sin pensar nos resultados, é que o bo que ten é como que ti levantas un peso, eu polo menos, hai xente para todo, fíxome en, vale, levantei isto entrenando, vou nesta competición intentar levantar máis, en a siguiente, pois o obxectivo que me poño é, aparte de pasalo ben, pois vou intentar facer récord en isto, en plan, non me estou fixando no que levanta a do lado, sabes? Claro. É que non me estaba dando nin conta. Fijas en ti e nas tuas metas. Os teus progresos, claro. Exacto, o sea, como que nesa parte facíame moito máis fácil o non ser tan competitiva cos demais. De feito, vexo unha tía que está máis forte que a min, o que me xera é admiración. O sea, non é celos. Claro, non, para nada, é como hostia, peso mismo que a min e levanta 100 en banca. É como, wow. Xa, é que, bueno, unha mentalidade totalmente cambiada. Ao final, houve moito traballo detrás. E está ben, porque se te fijas, igual fai un par de anos atrás tiñas outro tipo de mentalidade, ves o de unha compañeira, como acaba de dicir, e o que sintes é celos e envidia.
Sí. envidia. E sin embargo ahora pois envidia pouco sana. Exacto, cambiou todo. Aparte de eso, que os propios compañeiros, os propios entrenadores como que che propician esa envidia mala. Sí. Tío, que tens que priorizar son os teus resultados, no tapiz non hai amigos. Claro. Sí, o mellor competir si con sabes que dentro de 2 semanas vas competir con esta e que nin lle fales prácticamente xa. Sí, a ver, hai de todo. Hai de todo. O sea, eu creo que sí que nunca cheguei a tanto. A ver, tampouco competín con nadie, creo, así como que me levara moitísimo, porque a maioría de xente sí que estaba en outras categorías. En plan, ao final as categorías dos extremos son as que están máis despobladas. Eu penso que en calqueira deporte. As que máis xente van a ter son as que están polo medio. Sí. Por estadística como un todo. Pero bueno, eso, que sí que nunca o levei tan ao extremo nese sentido de competitividade, eu creo. O sea, de enfadarme cunha amiga por irme pegar con ela. Buf, a mí sí que me pasou. O sea, non eu, sino a outra Pero que persona. moitas veces a outra persona propicia tamén. Sí. Claro, porque vos competides co vosso propio club ou de fora. Depende da competición. Sí. O sea, hai, por exemplo, no campeonato galego ti representas o teu club, pero por exemplo, no campeonato de España a maioría das veces representas o que é a túa comunidade autónoma. Selección E podes tocar contra algún compañero teu. Claro. Sí, normalmente cando fan o sorteo, porque os combates van por sorteo, o que fan é que non che toque esa persona normalmente hasta a semifinal ou a final. O sea, non che poñen que che toque no primeiro combate xa con ese, sabes? Joder, peor ainda. Igual lle ganas ao teu compañero na final, ou igual perdes contra ele no final. Pero se non me eliminan che xa de primeiras. Pero eso tamén require que 2 gallegos estén no podio. Xa. Claro. Claro, eles compensalle. Xa, pero igual se o teu compañero che gana na final. Eu estuve moitos anos competindo na mesma categoría que Sandra. Sí. Sandra do Garrapucho. Eso era ir ao campeonato daqui ao lado, ir ao gallego, ir ao de España, sempre xuntas. Tal cual, é que ao final pejabaste sempre cas mesmas personas. Sí, sí. Que bueno, por outra parte tamén mellor, porque xa sabías máis ou menos. Xa conoces hasta cando respiran. Sí. Por eso. Pero o mellor tamén é todo o contrario, diste tanto conoso eu como me conoce ela, sabes? Tal cual. Entonces é como ou unha vez gana unha ou unha vez gana outra. Exacto. Entonces sí, ao final, aínda que igual con outras contrincantes haxa máis nivel, en plan, máis diferencia de nivel, entre vos vades estar sempre moi igualadas porque vos coñecedes a muerte. E os teus entrenadores entrenanche para esa persona. Sí. Bueno, claro, ahora neste deporte que tamén é individual, sí, ti xa tiñas como ao final o que dicía el, non, unha disciplina, unha forma de pensar que igual tamén che axudou, non, con este deporte. A que te refieres? Por exemplo, non é o mismo ir dun deporte individual a un colectivo. Xa. A ver, tamén o bo que ten o powerlifting nese sentido é que se adapta máis á vida adulta, no sentido de que eu teño un entrenador online, cada semana me sube a miña planificación, eu o que fago é teño 4 entrenos á semana, por exemplo. Os días que mellor me cadra, xa sexa pola mañá, pola tarde, porque entrenas nun gimnasio en plan normal. Pero polo teu conta. Pola miña conta, sí. O sea, ti pagas o que é o teu entrenador e ti vas a un gimnasio calquera. O sea, eu no meu caso teño suerte de que teño un gimnasio con material de competición, que tes un ambiente máis non tanto de gimnasio comercial que tes aos 6 rapaces pelo brócoli con camiseta de Fuck Your Idol, sabes? Estás máis ao teu rollo entre a túa xente. Voy a ser que non compro gimnasio, camiseta tirantes. En plan, que che van a decir, mira rapaz, ese ejercicio está sin ofender, como carallo. Que che meten prisa para entrenar, no, sabes? Sí, tal. Pero bueno, eso, que podelo adaptar máis a túa vida. Por exemplo, eu no meu caso de enfermera traballo a turnos, a veces vou pola mañán, a veces pola tarde, a veces pola noite, a veces igual me chama ahora o Sergas para ver se si vou traballar mañán, sabes? Non, agora me vai chamar, Pero eso, en plan, como que pois, si traballo pola mañán, pois entreno pola tarde. Si traballo de noite, pois entreno ou pola mañán ou pola tarde, sabes? Cando me cadre. É algo como que igual no taekwondo, aínda que sea un deporte individual, como que tens que ter uns horarios de entrenamiento, tens que entrenar pois cando todos entrenan. O sea, ahora é cando podas. É máis, sí. O sea, eu na miña semana teño que buscar 4 días que teña un hueco para ir 2 horas ao gimnasio, ou o tempo que me leve facer o entreno. Si teño prisa, pois en plan, me refiero, podes adaptar. Claro. O mismo, se me queda parte dun entreno sin facer, fago outro día. E todo por a tua conta, como falábamos antes, e eso non che
da pereza, por así decirlo, porque días. antes tes os dos entrenadores. Eu levo entrenando fútbol toda a miña vida e por exemplo, ti tens que ir ao entrenamento, está os teus entrenadores, mandanche isto, mandanche outro, pero por exemplo, este ano apuntei ao gimnasio e nada, non vou pisou aí. paguei 6 meses e non fui ni un día. A ver, Claro, sabes? A ver, eu penso que tamén Depende cando da mentalidade tes, de claro, cada e un. cando tes unha planificación non é o mismo que ir a ciegas ao gimnasio. Claro. O sea, non é o Sí. mismo que, ala, pois salo da miña casa, vou ao gimnasio e non sei A nin ver que que vou fago, facer. claro. Xa. Non é o mismo que, vale, hoxe tócame isto, por exemplo, agora que estou cerca dunha competición, pois, lunes teño sentadilla e teño que tirar unha repe pesada, a ver canto lle meto, non sei que, sabes? É Xa. como que xa vas, Objetivos. claro, en plan, non é tanto vou, a ver se non están todas as máquinas ocupadas, a ver que carallo fago. Sí. Non é o mismo, Claro. supoño. Bueno, ainda igual non vou fora. A ver, obviamente E ti non te rías que tampouco. A mí, bueno, eu quero che preguntar algo de enfermería e tal, pero antes, volvendo ao tema de antes, de teus pais, Sí. que tal levaron este tema? A ver, ao principio tiñan un pouco de medo de non saber como actuar, pero sempre me deron bastante o meu espacio. Sí que é certo que ao principio era un pouco como, está Elena no baño, xa non sei se está a mexar, Claro. se está a que. Daballes medo tamén cando empezaba a carreira, pois que me fora a vivir sola, porque Claro. ao final era como que en casa sí ou sí, a hora de comer temos a costumbre de comer xuntos. Claro. Eso como que non o podía evitar, en plan, comíamos xuntos e xa está. O Yeah. desayuno podíamos saltar, a cena mítico que lle dis, ceno cos meus amigos, aos teus amigos ceno na casa, pero bueno, era como que sí que había un pouco máis de certo control, porque estaban eles. E daballes bastante medo eso, pero bueno, Fueses claro con eles. si fun clara. Se fueses clara con eles. A ver, hasta certo punto. O Porque sea, claro, eles tamén poden entender o seu medo, claro. sabes? O sea, a ver, sí que parte da anorexia é que tratas mal a, pois, a xente que te quere, porque ao final Sí. son es que se preocupan por ti, pero realmente a tua enfermedade non lle interesa eso. Claro. Xa. O sea, a ese trastorno que lle interesa é pois todo o contrario do que quere a xente que te quere, pois que non comas, que teñas conductas patológicas de facer ejercicio en exceso, etcétera. E ao final o que che sale é contestarlle moi mal e tratar moi mal a xente que te quere, que despois daste conta. Eu pois cheguei a tratar bastante mal a meus pais, pero sí que supero bastante ter paciencia. Obviamente pois non foi fácil, Xa. pois somos humanos, non todos os días todos temos paciencia. Pero a día de hoxe teño bo trato con eles e así, considero que me apoyaron bastante guai. Eles tuveronse que informar e tal, ou... Sí que na primeira sesión que fun co psicólogo foi miña nai tamén, pero despois en plan simplemente pois das cosas que lle iba contando eu, sobre todo cando estaba máis recuperada e tal, que sí que xa empecé a ser como máis transparente e tal. Obviamente hai certos detalles pois que non, porque non che salen, pero como calquera persona xoven cando ten un problema, Sí. que non lle contas todo aos teus pais, sabes? E cal era a tua reacción ao ver o teu físico en aquel momento? O sea, cando estaba mal, Sí, mal. en plan, é que eu veíame mal, pero de decir quero estar máis flaca. En plan, Claro. típica película de anorexia, non me acordo ahora como se chama, pero bueno, ti ves Dos huesos, hasta los huesos. Eu vin esa película estando mal e vina despois estando ben. Estando mal, admiraba a protagonista, era como é que eu non son capaz de estar 4 días sin comer ata desmayarme, ojalá ser capaz de facer eso, pero son tan débil que me meto un atracón e teño que vomitar. Despois veía e ben, pero era como que nunca che era suficiente, sempre tes anorexia, pois eu quero ser a mellor anoréxica, e de feito síntome máis orgullosa, o sea, nese momento obviamente, da palabra anorexia que da palabra bulimia, porque bulimia implica irresponsabilidade, o sea, obviamente estou falando de como pensaba antes. Tiñalo moi metido na cabeza. Claro, era como o feito de que che meten xa na cabeza de cuando de que pesar menos e baixar de peso é igual a disciplina e a son mellor que a ti, métese che ata o fondo na cabeza. Sí. E tamén o extrapolei despois, en plan... Claro. Sí, eu vin que eso tamén lle pasaban antes a moitas modelos. Sí. A moitos modelos que tamén, que bueno, ao final eres unha modelo e canto máis delgada, de feito había fotos que estaban nos osos, literalmente, nos Claro, osos. en ballet tamén é unha En gimnasia rítmica tamén, por exemplo.
que eu tiña unha amiga que facía gimnasia rítmica non a niveles competitivos, pero en plan de que canto máis delgada estés mellor, na selección non sei se rusa ou unha destas, tiñan as que se a veían comer unha gominola xa as botaban pa fora, dieta de agua con limón, si pesas máis de 40 kilos a tomar polo cu, sabes? Sí, total. Sí. Porque si pesas máis supuestamente te lesionas, metenche ideas raras na cabeza. Xa. Claro, cando ao final é o contrario, que tes que limitar ben, tes que estar fuerte. Exacto. Sabes, obviamente estás facendo deporte, non tes que estar pasado de peso, xa, como a todo, pero normalmente tes que manter nun peso ideal, non máis delgada. Sí, a ver, tamén ata que certo punto peso ideal, sabes? Porque tamén depende moito do deporte. Sí. O sea, enténdoche, por exemplo, en taekwondo quizáis non te convén a nivel pois competitivo estar gordo, pesar, pois ter certo porcentaxe graso moi elevado, pero por exemplo, no powerlifting, por exemplo, un campeón do mundo que se chama Jesús Prieto, pesa máis de 180 kilos e é campeón do mundo de sentadilla. E non é todo músculo, sabes? É que xa depende un montón de cada deporte. Hai outros no que igual che compensa ter un corpo, non sei, hai diferentes tipos de corpos, ao fin e ao cabo, algúns son máis competitivos para certos deportes, pero eu penso que en todos podes ser competitivo. Sí. Por exemplo, está o tema do boxeo tamén, que os boxeadores moi parecido ao taekwondo en ese sentido. Cortan o peso e fan burradas cos corpos, que ao final iso a larga é moi malo. A ver, en taekwondo que era moi o que é ainda a día de hoxe o común é cortar de comida, vas restringindo, e se ves que non estás dando peso que che queda moito, cortas de toda a comida, e se ves que tampouco cortas de toda a agua, o sea, estás deshidratado, hasta o pesaje, que pode ser 3 días sin comer. Que tamén te digo, o sea, educación en ese sentido tiñamos cero tamén, porque eu me acordo de estar 2 semanas antes da competición entrenando xa con plásticos, sí. Que che vale. Sí. Estás te deshidratando xa pa que? Pa morrer ali. Pa ver menos número na báscula, para sentir que estás máis cerca. Sí, porque non che vale de nada tampouco. Eu acórdome, por exemplo, na competición que peor pasei, que foi cando perdín a regla e non a recuperei hasta que empecei 2 anos e pico despois. Era un Open en París, que dixérame meu entrenador, vamos probar menos 44, porque ainda era junior. En absoluto non hai menos categoría que 46, pero en junior ainda hai 44 e 42. E dixeme, vamos a probar tal. Eu, non sei. Bueno, veña, va. Eu pesaba 51, 52 kilos, medía o mismo que ahora peso 67 ou así, para que te fajas unha idea. Joder. Bueno, pois empecé a cortar comida, sin máis, non sei que, bueno, estaba unha semana antes que había baixado de 52 a 45 e medio ou algo así. Xa son 7 kilos, Ainda lle quedaba. Sí, ainda me quedaba 1,5 kg, pero non había maneira. Non había maneira. Eu xa estaba comendo nada, igual menos de 300 calorías ao día. Xa. En plan, 2 cachiños da comida, o resto escondido debaixo do plato, porque no centro de tenificación, claro, vixilanche un pouco, pero ti todo escondes na servilleta, no plato, daslle o postre ao de peso pesado que pode comer. O de piragüismo que lle importa unha merda, está en mente. Pois o último 1,5 kg deshidrateime a muerte. Eu acórdome da noite antes da competición de encontrarme tan mal, de decir, é que dame medo dormir, porque é que me noto o corazón chungo, me noto... ao final, o que fixen foi coller unha tapiña como esta de agua, enchina de agua, a tapiña, sí. E fixen así, e dormín como unha rosa. Sí, o peor son as pesadillas, o sea, soñas con comida. Claro. Sí, estás todo día en Instagram a ver comida. Sí. O peor é que cando ves así dis, apetéceme isto. Chega o día de comer, comes unha masán e dis, xa non me apetece nin un churrasco que quería, nin nada. De feito, o día do pesaje, porque o pesaje en taekwondo é o día antes de competir. E normalmente, pois claro, comes un montón para ter energía para o día seguinte. Eu non sei se para esa competición o pasei peor para dar o peso, ou despois do pesaje que bebín 1,5 litro de Aquarius, comín un bocata, unha tableta de chocolate, ou despois tiño unha pesera na barriga. Sí, é máis que, claro, o corpo está cansado de meterlle todo eso. Claro. E aparte hai un efecto rebote. Exacto. Claro. E imagino que despois de comer todo eso non fun capaz de cenar. E ademais con esa mentalidade sínteste mal incluso contigo misma. Digo, de feito, que fixen? Claro, tal cual. No, o sea, nese momento igual non tanto, pero sí
despois da competición sigues comendo así, sabes? Si non te volves a restringir de novo. De feito, nesa competición, ganei, meu entrenador díxome, era o campeonato de España por clubs, como 2 semanas despois ou así. Veña, va, outra vez. Miña nai xa dixo nin de coña. En plan, 46 vale, pero que realmente pasaba mal igual, pero sin deshidratarme. E despois tamén me deshidrataba, pero bueno. En plan que xa me puxo aí límite porque foi como excesivo. É que sí que é moi habitual a nivel nacional igual non tanto, pero cando sales de aquí os pesajes é centros de personas cadáveres. É que aparte no propio pesaje pasas mal de decir é que non hai unha fila, en plan están todos no chan, están todos no chan. O primeiro que entrou. No powerlifting sí que somos máis organizados con eso, chamante por orden de lista, a xente non está morta de fame. Ali coincha así como un saco, suben a báscula. Se pesas 40 kilos, sacanche el embudo. Tal cual, están todos na porta a ver quen entra antes, a empujones, a patadas. Literal. Sí. Bueno, entrando, bueno, ahora que entrabas xa na carreira, tocaron algunha vez o tema de trastornos? De feito, tiñamos unha asignatura en terceiro de carreira que era salud mental, que xustamente tuve unha suerte, en plan, a ver, nin ben nin mal, pero xusto cadrou a casualidade de que era míticas exposicións por grupos e tocounos salud mental no deporte. Hostia. Pues mira. Os meus amigos, de puta madre, poso o teu exemplo ao final, en plan, falamos a teoría, despois falas o teu caso. Buah, puxeme super nervioso, o sea, porque aí sí que estaba ben, pero realmente é que non hai un día que ti te despertes e digas estou curada, xa está. Exacto. Claro. Sí que eu igual estuvera pois un ano inteiro sin vomitar, pero igual sempre como que cando hai algún evento na túa vida que che fai estar mal, o primeiro polo que vas a querer tirar é por deixar de comer, vomitar, etcétera, como que tens que aprender a gestionar eso. Non me acordo que iba a decir con isto do traballo. Nada, que expuxen, costoume un montón, o sea, de feito iba a falar de min, quedeime en blanco delante da clase, en plan, non sei que contar. Porque eso era na clase. Claro, delante da xente da carreira. Eu, era que dixo. Non, pues teño unha amiga. Igual. No, que estaban as miñas fotos detrás na diapositiva, ademais. Cos hijos de puta puxéronas. Eu creo que tamén falta moita información sobre o tema. Tamén. Non, porque, por exemplo, na escola non tes charlas, non tes... Exacto. Falta información. Moita xente pensa anorexia, pois non quere comer, pois está delgada, as modelos en Instagram. Sí. Sabes? Pero, bueno, a ver, na carreira sí que é certo tamén cando empezas prácticas clínicas no hospital sí que hai algún caso que che toca máis. Tipo, pois ves a alguén que ten certas conductas e que quizáis nadie se dou conta e que ti o ves e faslle certas preguntas e che di, pois, sí. Claro. Cuadroume, por exemplo, unha vez en urgencias, que é o servicio no que máis traballo actualmente, estaba de prácticas todavía e entrara unha paciente no box de críticos que pois chamámoslle box de críticos, cousas que tens que atender, en plan, xa non ten por que ser un infarto, pero cousas urgencia. Por exemplo, dolor de peito xeralmente vai para o box de críticos. Esta muller tiña dolor de peito e tiña o electro así alteradillo, tal, non sei que. Estaba feito un trapo, vamos. Sí, estaba bastante delgada. E non sei que comentario fixo, como que empecé a facerlle certas preguntas e díxome, pois igual sí que ten que ver con que non estou comendo, non estou bebendo, claro. Porque pasoume este evento e desde 2 anos para cá, pois estou así, eu... Pois vaya. Que faz? Derivas a psicología ou psiquiatría? É que como alumna de prácticas non podes facer moito, simplemente o sea, comentei yo ao médico e xa el valoraría si pois facerlle unha interconsulta con psiqui, si ingresala polo tema do corazón, simplemente xa, non sei, hai moito detrás, claro. Claro. Agora como enfermera, a ver, si que podo facer máis, igual... O sea, como que ten máis peso a miña palabra si falo con médico, pero ao final é o médico que tramita as interconsultas cos especialistas, sabes? Sí. E bueno, pois pouco máis. O sea, ao final a ventaxa que tes é que eres a que está máis tempo co paciente. Eres a quen lleva a contar máis cousas, porque o médico, fin al cabo, sobre todo cando estás nunha planta, pasa por ali, fala 2 minutos co paciente para ver que está todo ben, actualízache en plan o tratamento e pouco máis, pero ti es quen está ali, quen o escoitas cando está mal, si está cómodo aquí, si ven o sobriño da lá, sabes? Tamén collen esa certa confianza con vos. Exacto. Porque é o que che comentei ao principio, como ti igual che costou contarlle a teus pais, con esa confianza que colles, igual te poden contar
Exacto. Transparente. Tal cual. Eu, bueno, non sei se tes algunha pregunta deste tema ou se... Sí. A ver, di. Eu quero entrar en tema urgencias, enfermería e demais. Vale. É que teño moita curiosidade por isto, porque, bueno, un típico programa destes de urgencias raras. E quería che preguntar se algunha vez tuvestes algún caso de decir como carai chegou esta persona a este punto, ou en plan de ver algo rarísimo. Buf, unha vez, non me pasou a min, pero vin o vídeo, contáronmo, viña un señor que vive na calle que pois pisaron o pé ou non sei o que, pero facía meses xa, en plan rompera o pé. Foi como 6 meses despois ou así, urgencias, e nunca se había quitado a bota que tiña posta. Como? O sea, era un señor que vivía na calle, pisaron o pé un día, doíalle moito, e pois empezou a doerlle cada vez máis, dixo vou a urgencias. E foi como ás 4 da mañá ou así, porque non tiña mellor hora para ir. Nese momento, despois de meses, decidiu que non podía máis. Non aguantaba máis. O sea, pisaron o pé e 6 meses despois foi ao médico. Sí. Bueno, fixeron unha placa, viron que o había roto. Sí. Que xa estaba soldado, obviamente, pero cando lle quitaron a bota... O sea, fixeronlle a eco, a radio ou tal, no, sí, ca bota. No, o sea, primeiro quitaronlle a bota, o sea, conteino desordenado. Vale. Quitaronlle a bota, viron que estaba, non sei canto asco vos vai dar, pero estaba o pé podre, básicamente. Buah, chaval. Estaban os gusanos entrando e salindo por agujeriños que fixeron no pé. Mima, que locura. Pero eso non o viste. Teño o vídeo, despois enseñomolo si queres. Pero, o sea, na propia piel? No pé, o sea, fixeran os gusanos comeran o pé, estaban entrando e salindo. Como cojones? Estaba podre, o sea, como si ves un alimento podre, cheo de gusanos. Buah, que asco. ¡Qué putos huevos! Sí. Pero eso tocouche a ti? Ou no, eso víralo? Ese contáronmo. Joder, top 1. Qué fuerte. Sí. Pero non pudo, o sea, que fixaron yo. Claro. Hostia, la virgen. Sí. Pero porque estaba podre ou porque xa non valía para nada? O sea, porque estaba podre, esa podredumbre iba a ir para todo o corpo. Pero como lle pudriu o pé? O sea, por o pelo? No, por estar aí empapado na bota cheo de merda, roto, en plan, imagino que cando rompeu tamén como que non foi cerrado, como que faría ferida, sabes? Entonces, pois claro. Como coño rompes o pé e non miras? Como coño non paso urgencias no momento? Claro, o sea, 6 meses con pé. É moito, Home, a ver, que vai ser exigente o dentro de 2 días, vale, pero 6 meses. Ou como certas úlceras que ves en pacientes encamados que por estar tanto tempo encamados como que se fan úlceras. Sí, sí. E moitos pois están coidados, están vixiados e danse conta no momento, pero ves outros que literalmente o cu non é cu, é un agujero. Sí. Un rato. Literalmente non hai cachas, pa dentro. E vese cavitado, vese oso. Pero iso é de estar canto tempo? Moito. Meses, anos. Meses, anos. Sí. Moitas veces igual tes a mala suerte de que xusto tes aí un absceso. Imos empezar a de pé, Non, eso hai xente que non se levanta nunca. Que está ou en coma ou así, non? Tamén, por exemplo. Que locura. E que casos che pasou máis? Extraños. Extraños. Alguén metido con algo así raro. Buah, unha das miñas anécdotas favoritas. Todo isto por eso. Non, home. É que de eso seime moitos de que me conten, pero igual de que viva eu non tantos. Pero, por exemplo, un gracioso que me pasou estando en prácticas, iba a facer, pois probablemente das miñas primeiras analíticas, primeiras veces que iba eu sola a pinchar un paciente sin a miña enfermera ao lado. Vou xunto o señor, encontroumo así no pé da cama. Así. Eu, que te mono? Que che pasa? Non che gustan as agullas, estás nerviosa? Que me cago. Y yo, con mi bate así con las cosas de Caterlanit, que yo, no te puedes esperar un momentito. Yo, claro, no conocía al señor, no sé si levanta, si no se levanta. Yo, bueno, voy a avisar a mi enfermera. Mi enfermera no me hizo ni caso, me dijo, sí, ya voy. En plan, estaba haciendo otras cosas. Le digo al auxiliar, sí, ya voy. Yo, claro, lo acompañaría al baño, pero es que no me dijeron si el señor se levanta, si no, si tiene que estar ahí sentado. Volvemos a los 15 minutos así con mi enfermera y mi auxiliar, coge el señor, se levanta de la cama, pega un grito, me cago en Dios. Se bajó los pantalones, hizo una explosión de caca por toda la habitación. Caca en plan líquida que me tuve que ir a cambiar los zapatos y los pantalones. Y el compañero, aparte nunca, te juro, olí una caca que oliera tan mal.
Y el de al lado, Cando partiéndose se los ofrece cojones. así, en plan, non lle podes facilitar un baño. Sí, ¿no? o sea, pero... normalmente, pero que pasa que pasaron demasiado nese Claro. momento. Eu como alumna de prácticas, pois tampouco podía facer nada. Eu avisei que Mira, tiña pero que estaba avisar. descomposto total. Eu así coa Julia, bueno, vou pinchar a outro. Veña ahora. Literal. Non sei, despois a ver tamén ves cousas impactantes por en urgencias, sobre todo pois mítico caso, por exemplo, que salira fai pouco de un que había matado a muller, ou non sei que, tuve no de paciente en psiquiatría, eu non sabía quen era. Enterei no día seguinte que me dixeron, ai, pois este, en Era plan que salía no periódico a foto, eu, hostia, foi meu paciente, en plan, Sí. está internado en psiquiatría, está pendiente de suicio porque matou a muller. Eu, Joder. pois estaría ben sabelo, O sabes? sea, claro. Casos de accidentes ou así, tamén supoño. Tamén, por exemplo, outro día fixenlle un tac a un señor que estaba talando un árbol e caeulle na cabeza. Hostia, que putada. Hostia. Sí. O sea, gracioso, pero non gracioso, sabes? En plan, o señor estaba bastante mal, en plan, estaba crítico. Pero, joder, é como certa xente con certa edad, ojalá hai que baixarlle dúas. Claro. Ou un, por exemplo, que lle dou un infarto na bici, pois obviamente estaba na bici, en plan, caeu, foi un politraumatismo, en plan, iba non sei cantos kilómetros por hora, estás na bici, en plan, desplomouse. Tiña 70 e pico de anos. Hostia, e andaba carallo. todos O sea, os días, según o familiar, pois 70 kilómetros na bici diarios. La Virgen. Era como, joder, pois igual o corazón dixo Hasta aquí. xa lle chega, sabes? Sí. Claro. É que a xente tamén quere facer deportes extremos a edades, sabes? Que non é un Hostia. deporte extremo andar na bicicleta, pero Claro, pero que ande 20 con 70 kilómetros, anos. 70. Hostia, 70 anos. Xa. Eu que sei, colla a bicicleta para ir ao súper, non? Pero... Claro. Sí. Tal cual. E así graciosos non é así moito máis. A A ver, ver, que se vas a urgencias moi gracioso non é. buf, hai de todo, Tens que dar con cada personaje A de ver, moito é que carallo. graciosos hai todos os días, pero cousas en plan aleatorias, sobre todo pola noite, os borrachos, Ou así. de dicir, é porque ves urgencias por iso, non? Ah, sí, pois típico señor que se aburrirá na casa e ven a urgencias ás 5 da mañán porque lle dou a espalda desde fai 2 anos e de paso mírame esta analítica que teño aquí pendiente para facer no centro de salud, sácame xa ti e mira, tamén me dou este dedo, sabes? Mima. E borracheras moitísimas. Moitísimas, sobre todo este ano cuadroume de traballar Nochebuena e fin de año. Hostia. De todo. A ver, o peor é que sobre todo ves chavales en plan menores que Sí. son ao final os que menos controlan, Cometílicos. comas etílicos, traumatismos, en plan en fin de ano, por exemplo, viñera un que partira a ceja, outra que caera de espaldas e clavar un cristal, hubieralle que coser e así, pero bueno, a ver, aínda te ríes porque veñen todos borrachos. Pero claro, neses casos, cando están borrachos, non podes... Se os hai que operar, teñen que esperar a que se baixe... A ver, ¿no? Supoño. A ver, pero normalmente non suelen ser de operar. Normalmente poslle aí un Corte, suerito que se lles sí, pase sí. a mona Sí. un corte tontorrón e Sí, xa está. Ya. cortes e Sí, esas cousas. a ver, en caso non de son que nada graves. Claro, en caso de que hubiera que operar, normalmente son menores. Está o Xa. pai. Claro. E se son maiores, pois supoño que non me acordo ahora exactamente, pero supoño que hablas cunha persona responsable en plan familiar directo ou así. Sí. Para dentro, o sea, a urxencia prima sobre en plan As condicións. Pois eu non teño máis preguntas, a verdad. Eu tampouco. Tiña así curiosidade. O típico programa que No, ves de porque- urgencias así. Total. Eu xa sabía porque o Teño PJ tamén a ver un vídeo dun dedo nun bote, literalmente, dun que rebanara o dedo e trouxera así nun bote. A ver se lle poñemos outra. ¿Sabes que me saleu? cortou o dedo e deixou nun bote. Sí, a ver se lle poñemos outra vez. En plan, unha sierra eléctrica, cortou o dedo sin querer Bueno, e hai tiña casos así nos que o se cacho de pode, ¿no? dedo. Pero- Sí. Mima. É que cando foi Antón, tivo así, vin en TikTok un vídeo dun chaval que estaba na máquina de hip thrust Sí. debo ir saltar o gancho literalmente en TikTok, que raro Hostia. ver eso, o dedo colgando. Oh. Qué fuerte, qué raro que non lle botaran para atrás. Sí, Sí, pero no. porque non se ve en primeiro plano, sabes? Total. Pero dixen, eu me cajo na leche. Claro, Pero sí. foi ali Eso tamén é coser, super típico en plan nos pacientes diabéticos. Os pacientes Hostia, diabéticos claro. en plan teñen mala circulación, é mítico que Amputar. teñan heridas nos pés, non sei que. Non me pasou a min, pero mítico meme de abres a sábana e quitas o calcetín e sale un dedo volando. Eso pasou moitas veces. Mima, tío. Sí, en plan de que tengo o dedo, eu que sei, o meñique do pé necrosado e sale volando con calcetín. Eso pasou yo unha que conozco. Hostia, que grima me pasa, me Xa. so caio para atrás, chaval. Hostia, o dedo. Ala foi. É que pasco, sí, sí. No, en plan, xa está en plan podre. Cómelo. Un Nada, gusanito. Pa basura con Pero non ten Literalmente.
Pero ferida que aberta. está negro, sabes? En plan, simplemente Non pudre sangra e nin cae, nada. non Claro, sangra sí. sequera. Claro. Bueno, a xente diabética que nos este vendo vannos linchar. Cuidarse, poñerse insulina, esas cosas. Controlar a glucemia. Mira, vai, que cousas, Xa. Que Buah, cousas. que fuerte, en verdade, Bueno, e a Sí. xente diabética tamén hai casos nos que amputación, non? É o A máis ver, recurrente. hai moitos, a ver, sobre todo xente con mal control, xente que igual son dependientes e na casa non hai Claro. nadie que mire por eles, ou Claro, xente que claro. simplemente é deixade, punto. Tamén moitos, en plan, afectalles a vista, Sí. eso, as heridas é moi complicado que che curen, aínda que non sexa nos pés. Ti fas unha herida normal, un corte, Sí. igual tes 3 meses para que cure. Claro. Ou despois tamén a xente que non controla nunca o de poñerse a insulina, igual lle dá un coma por exceso de glucosa, en plan chámase coma Hostia. diabético. Veñen urgencias porque se descompensan e tens que poñer bomba con insulina. En casos máis extremos igual teñen que estar vigilados en críticos Sí. hasta Que que se curioso. establecen un pouquiño, depende. Pero sí, a ver, si está controlado poden ter unha vida completamente normal, pero si se descompensa, a ver, é un cristo. Xa, claro. Bueno, pois eu non teño ninguna pregunta máis. Estou bastante contenta ca entrevista. Eu tamén. Eu tamén, a verdad, gustoume... Bastante cómodo estuvo. Sí, gustoume moito. Gracias por vir outra vez. Gracias a vos por invitarme. E nada, espero que, como dixen ao principio, que a tua mensaxe quede para moita xente e esa xente que está pasando por unha cousa que ti pasastes. Que Exacto. pode ver esta entrevista e pode reflexionar e O máis importante cambiar. con respecto ao deporte, quizáis para que se queden, é pois que o importante co que te vas a quedar son coas experiencias, coa xente que coñeces polo camiño, e que eso, que as medallas son algo completamente secundario, que hai que disfrutar no día a día, non só tamén nas competicións. Coidar a cabeciña. E que ainda que haxa alguén adulto detrás non sempre é o correcto. Que sempre hai moita máis vida despois do deporte. Sí. Que o deporte é unha das patas da túa vida. Eres moito máis. Eu son Elena, fago deporte, son enfermera, teño amigos, salgo por aí, Claro, non é deporte, non deporte. solo eso, sabes? E pouco máis. Pois Moitas gracias. Moitas Gracias a vos. gracias. Bueno, poñeremos as túas redes por si, Vale. bueno, tes Sí. bastantes cousas do tema e tal, e se queren Sí. botar un ollo ou incluso falarche. Exacto. Si, eso que si alguén necesita falar algo, non sabe con quen falar, eu, en plan, vou vos contestar, sabes? Si moitas veces non sabes con quen falar do tema, Sí, si axuda. de alguna maneira podo ser a persona con quen alguén se poida abrir, eu non teño problemas, pode sentir esa confianza. Genial, pois moitas gracias. A vos. Pois nada, logo, aquí xa estivemos. Veña, por a sombra. E fálame sempre.